Pois imos agora ata Santiago porque a capital de Galicia acolle hoxe a extraordinaria Ucronía, unha convención de amantes do steampunk e da estética victoriana e retrofuturista. Esta exposición é só un dos puntos de interese de entre todos os actos que invadirán hoxe Santiago, lembrando a visita de Xulio Verne a Galicia. A Ucronía inclúe tamén un picnic, esgrima na Alameda, visitas guiadas a Casa da Troia ou un baile e maxa victoriana no Café Casino.